Buenas, soy Arco y hoy voy a tener el enorme lujo de ser el que ponga música a esta jornada de Microsonrías Baixas y además vamos a conocer la parroquia de Santa María de Cela y vamos a degustar ese riquísimo vino de Tinta Femia. Casi nada. La mirada siempre tan perdida en la batalla que perdió, el agosto que tiramos y la dicha de un amor. Lo que puede sucederte solo el tiempo lo dirá, mas lo que tienes entre manos es verdad. Por eso digan lo que digan, no pienso abandonar esta obsesión para que sigas creyendo lo que dice este cantor, que no es mentira, no. Me atrevería a correr con la fianza de tu error. Digan lo que digan, no pienso abandonar esta obsesión para que sigas creyendo lo que dice este cantor, que no es mentira, no. Me atrevería a correr con la fianza de tu error. La fianza de tu error, con la fianza de tu error. Con la fianza de tu error. A ruta dos Abades, que aquí fixemos hoxe un pedaciño, é unha ruta grande, ten 21 km, e une Bueu, Cela, onde estamos ahora mismo, Ermelo e volvemos a Bueu. Os valores que ten, además dos valores naturais, dos ríos, a natureza, as plantas, Cela ten unha capilla románica, pretiño de aquí as vistas son maravillosas tamén, no Mirador de Chans, é unha ruta dura porque tes moito desnivel, é unha ruta que ten atractivo paisaxístico, empezas na ría de Pontevedra que temos a espalda, acabas na ría de Vigo e volves para Bueu, é unha ruta completa para facer todo o día, 21 km para facer todo o día. Para min o principal atractivo de Cela é o que esconde, non é moi coñecida, ter esa iglesia románica tan bonito con esas vistas, ter un mirador como Chans, ter a Mámoa que non moita xente coñece, con eses 4 elementos máis o que temos na ruta, unhas sobreiras relacionadas co viño e co Tinta Femia, dan un impulso moi grande a esta ruta. Estamos ante o viño Tinta Femia, que como o seu nome di, ten nome de muller porque quen realmente traballou este viño ao longo da súa historia foi a muller, porque o home normalmente estaba embarcado. Eu recomendo este viño Tinta Femia porque é un viño prácticamente único, con moito sabor, e un viño que vai perfectamente para calquer tipo de comida. Vai desde os entrantes hasta os postres, como un cava, por exemplo. É un viño que agradecido, é un viño agradecido, que vai con todo. Para min foi un auténtico placer poder estar hoxe aquí con todos vos, tanto a parte organizativa do Festival Sonrías Baixas como con toda a xente, todo o público que se animou a vir hoxe a este roteiro. Foi unha ruta maravillosa, impresionante, eu non a coñecía, teño que decir que aprendimos moitísimo, falamos de música, falamos de animais, falamos de bioloxía, das árbores e realmente foi unha xornada moi apetecible para facer en familia, para facer en grupos e a verdade que o disfrutamos moitísimo. E de verdade animar a toda a organización do Sonrías Baixas a seguir así e que, por suposto, nos vemos para na próxima edición do ano que ven, do 2021.